A piscina cambadesa do Complexo do Pombal adáptase tamén á nova normalidade. Hoxe reabriu as súas portas con colas e numerosas chamadas de persoas dispostas a retomar a actividade. E parece que a xente tiña ganas xa de recuperar a rutina da piscina, o exercicio físico. Ben, hoxe pola mañán xa hubo usuarios e, según me comentaban, o que hubo sobre todo foi moita xente que veu a preguntar, non? A informarse para ver se poden xa facer os seus abonos, renovalos e empezar a vir de forma regular. Faino iso sí aplicando novas medidas para garantir a seguridade sanitaria. A capacidade está limitada a un 75%. Xa na porta atopamos dúas abertas, unha de entrada e outra de saída, con indicadores no chan que nos sinalan o camiño a seguir. Hidroxeles, máscara obrigatoria e incluso unha cámara térmica que nos toma a temperatura xa no primeiro mostrador son outras das medidas. Cada persoa que pasa polo carreiro marcado de habilitación, cando a temperatura é máis elevada do normal, que pode indicar fiebre, salta unha alarma e entón se lle fai unha medición de forma manual con termómetro máis preciso. Isto é un medidor discriminatorio, discrimina as persoas con fiebre das que non o teñen e se algunha dá positivo, se lle fai unha segunda medición. E se esa segunda medición dá positivo é que ten fiebre, non indica que este enfermo deso, pero bueno, é que ten fiebre e tendo fiebre non podería entrar nas instalacións da piscina. Tería que, o recomendable sería que fose o médico. As medidas continúan na sala de máquinas, nos vestiarios e na propia piscina. Aquí o principal é manter as distancias de seguridade e o uso da máscara. Tamén, polo de momento, instalacións como as do spa permanecen pechadas. A verdade é que estamos convencidos de que é un espacio seguro. Cada vez máis estudios veñen a ratificalo de que os principais contagios son de persona a persona, en exposición directa de un enfermo con unha persona sana. De todos modos, para garantizar eso, o que se está extremando as medidas de higiene e, ademais, das medidas de protección que xa falábamos, non? De distancia e de uso obrigatorio de protector buconasal. Pero tamén se extreman as medidas de limpeza, facéndoas de forma máis periódica e con produtos desinfectantes. Tanto dende o Concello como da empresa que xestiona as instalacións sinalan que durante o verán descenden os usuarios, polo que se trata dun bon momento para comezar a aplicar este tipo de medidas. Así as cousas agardan un incremento de inscricións despois de que se anunciara o peche por obras da piscina de Vilagarcía.